Este é o plano xeral do Campeonato de España Sprint de Triatlón que se levará a cabo esta fin de semana en Pontevedra. A liña verde corresponde ao circuito de natación, a amarela ao de bicicleta e a vermella ao da carreira a pé. Co obxectivo de garantir a maior seguridade de todos os participantes e tamén da cidadanía, o evento contará cunha sede pechada onde estará prohibida a entrada do público. Durante a celebración das probas, este perímetro incluirá tamén a Ponte dos Tirantes. Isto vai a garantir pois unha seguridade extraordinaria, porque isto vai a facer, e eu insisto que é a gran novidade, que a sede estea pechada ao público. É como facer un partido de fútbol a estadio pechado, sin público, coa diferencia de que as dimensións pois son máis grandes e a xente que vai entrar é moita menos, e sempre con un control estricto de acceso e só con acreditación. En canto ás restriccións de estacionamento, o plan de seguridade divide tres partes. A primeira, a zona en azul, que inclúe a Avenida de Buenos Aires, en a que estará prohibido aparcar dende os xoves ás 3. Na área vermella, as restriccións de estacionamento serán a partir das 10 da noite, e na zona en verde, as limitacións comezarán ás 5 da mañá. É importante decirvos que xa se leva informado e buzoneado a veciñanza afectada dende o venres pasado. Comezouse tanto o buzoneo como a sinalización. Neste campeonato ningunha proba pasará polo centro histórico e, polo tanto, a circulación nesta zona estará garantida. Únicamente impedirase o acceso dende a Ponte das Correntes de camións de alta tonelaxe. A gran novidade é que a Ponte de Santiago quedará de saída da cidade. A Ponte de Santiago solamente quedará habilitada como carril de saída da cidade ata a glorieta da Avenida de Compostela, onde se deriva cara a Pasarón. Aí subirase cara a Pasarón e cámbiase de sentido. Outra novidade importante, Luis Otero, que pasa a ser, como digo, de subida e de saída cara a Avenida da Coruña, cara a Avenida de Coruña de entrada ou de saída cara a Américo Ballina. A Policía Local e a Nacional encargaránse de garantir a seguridade en todo o campeonato. Ademais, nas diferentes probas tamén estarán presentes os bombeiros e os membros de Protección Civil. Por outra banda, no entorno da Ponte dos Tirantes estará instalado un hospital de campaña de Cruz Vermella e haberá tamén controis nos accesos á sede pechada. Medidas estritas para que Pontevedra volva a converterse na capital do triatlón. Con isto, pois, conseguiremos demostrar que se poden realizar probas deportivas a un alto nivel, o maior nivel deportivo, con todas as medidas de seguridade que se poden ter. É dicir, que temos un reto por diante organizativo, pero con todas estas medidas creo que o imos a solventar con éxito. E, como sempre, como todas as probas e todos os eventos que se realizaron nesta cidade con éxito, contamos coa colaboración da cidadanía, da veciñanza de Pontevedra.